Orgullosa, esta mariña namorada da agricultura mósanos a súa horta ecolóxica. Mira, xa aquí temos espinacas de varias épocas. Espinacas, brócoli, leitugas medran nos 4 invernadoiros que, como a este Elia, ten situados na súa finca de Anzas en Ribadeo. Un traballo moi gratificante. No verán si cambia totalmente de aspecto, non hai verde, hai máis colores. Mentres avanzamos recoñecemos ese olor, a verdura fresca que non nos deixa indiferentes. É que esta produtora decidiu desterrar dos seus campos os abonos químicos porque entende a produción hortícola desde a sostenibilidade. Non me gusta apurar os cultivos, non me gusta apurar o suelo. Pretendemos que quede un suelo que poidan gastar outra vez ou usar os nosos fillos. O mellor de todo é que esta muller vive exclusivamente disto, vende o que aquí produce todos os xoves no mercado ribadense onde di que o consumidor valora cada vez máis o produto natural por riba do que non o é. Aumentou moito e aumenta, sobre todo a xente que ten tendencia a volver ao mercado, a comprar produto fresco, recién cortado. Convencida de que o que fai ten futuro na comarca, di que esta actividade carece de falta profesionalización de cultivo e sobre todo, de venta. Un convencimento que comparte o alcalde do Valadouro e o presidente da Deputación, que veñen de selar esta semana a través dun convenio a posta en marcha neste municipio da primeira escola pública e gratuita en Galicia de horticultura ecolóxica. E creemos que eso podía ser un bon inicio para revitalizar a zona. A horticultura ecolóxica ocupa, pois, en Galicia, na actualidade Galicia, casi 100 hectáreas, genera un negocio en torno a 1 millón de euros, pero todo isto pode ser triplicado. E, además, supón unha resposta eficaz ao que é un dos principales problemas que ten Galicia, e especialmente Lugo, que é o problema demográfico. Os dirixentes supervisaron detrás da casa consistorial os traballos de acondicionamento dunha parcela de 7.000 metros cadrados, onde se instalarán invernadoiros para a formación práctica. Durante un ano, 8 persoas van a recibir prácticas remuneradas de como poñer en marcha un proxecto de horticultura ecolóxico. Ademais deso, os 4 anos posteriores é cando se vai a facer un seguimento, a posta en marcha dunha empresa ou de cooperativas. Este proxecto público conta cun presuposto inicial de 275.000 euros financiados en preto dun 80% polo organismo provincial e o 20% restante pola entidade local. Sí, posiblemente teñamos que poñer unha pantalla